hoxe as xornalistas de Muriel traemos un pouco de música, pero música da boa. Para o que contamos coa presenza de Bieito Romero. E, aínda que de seguros todos sabedes de quen falamos, recordarvos de que se trata de nin máis nin menos dun dos membros e fundador do emblemático grupo de folk galego Luarna Lubre. Que tal? Hola, un placer estar con vos. Pois moitas grazas por aceptar a nosa invitación. É un placer que grupos tan recoñecidos participen en proxectos da dinamización da lingua, como pode ser o noso. Bueno, unha maravilla. Dinamizar a lingua sempre é unha cousa maravillosa, a nosa lingua, que é tan importante para a nosa cultura e para o noso país. É un encantadísimo. Bueno, como ben adiantábamos na introdución, ti foches o artífice de todo. Como decidiches crear un grupo musical e como decides quen forma parte dele e quen non? Bueno, artífice de todo non é correcto. Eu fun o impulsor dun proxecto que naceu no ano 1986, hai moito tempo xa, un proxecto que naceu nun tempo no que era moi complicado facer música en galego, estaba moi pouco recoñecido, moi pouco valorada. En aquel momento, pois, eu, xunto con outros compañeiros, algúns están e outros xa non están, pois pensábamos que era importante traballar na nosa cultura dende este pilar importantísimo que é a música, e particularmente a música que está enraizada coas músicas de tradición, non? Coas músicas tradicionais. Nós non facemos música tradicional propiamente dita, nós basámonos na música tradicional para facer un estilo que é o folk, que é un estilo relativamente moderno, con unha forma de entender a música moi particular. E, bueno, isto naceu dende, pois, como quen dice, dende a militancia e dende a idea de que tiñamos unha cultura riquísima, de que a parte do idioma, da antropoloxía, da etnografía, pois estaba ese outro pilar que era a música, e dende a nosa perspectiva, pois creíamos que igual poderíamos aportar algo. No momento en que comezamos era unha cousa amateur e que non tiña maior trascendencia, era algo como un xogo serio, pero era un xogo. Démonos conta de que o noso papel era importante, e a partir de aí pois fomos mellorando. E non sei se a outra parte da pregunta era como escollo a xente para estar ou non estar dentro do grupo, é que non é unha cuestión de escoller, é unha cuestión de adaptarse a circunstancias. A xente vai se adaptando, isto é unha estructura que se vai formando pouco a pouco, é como unha colmea, sabes? As colmeas vanse creando dende un inicio moi pequeniño e vaise facendo unha cousa maior e vai creando unha estructura que eu creo que, bueno, pois iso é un pouco que finalmente, pois despois de 37 anos é Luarna Lubre, non? Unha especie de colmea onde todos traballamos cun obxectivo común, non? Que é a nosa cultura dende a música. A marca de identidade dun grupo é o nome. Por que Luarna Lubre? Pois Luarna Lubre é un nome moi rebuscado, non é unha casualidade destas que xurden así por aí. Luarna Lubre é un nome que xurde dunha palabra que é Lubre, non? Lubre apareceume a min en concreto a través dun dicionario, do dicionario de Xosé Luís Franco Grande, que foi un dos grandes lingüistas, probablemente un dos primeiros dicionarios de lingua galega que hubo, aparecía esa palabra. Era, bueno, naqueles tempos nos que escaseaba os dicionarios e todo isto, collías un dicionario e casi o leías como se fose un libro, non? E ibas vendo o significado de moitas palabras que moitas veces non coñecías, e apareceume a palabra lubre aí polo medio, non? Eu sabía que había un par de lubres aquí moi cerquiña de onde vivimos nós, un en Bergondo e outro en Sada, sino un en Sada e outro en Ares, Concello de Sada e Concello de Ares, había dous topónimos que eran Lubre. E Lubre resulta que, según o dicionario de Franco Grande, decía que era o lugar onde os druidas celtas facían os seus rituais, o bosque máxico onde os druidas celtas facían os seus rituais. Eu sou profundamente celtista, e esa palabra chamoume moito a atención, non? E máis naqueles primeiros momentos, non, da nosa andaina.
Entón, dixen, bueno, esta é unha palabra perfecta para o nome dun grupo, non? Entón, pois, outra cousa das asociadas a unha cultura celta era a luz da lúa, os plenilunios, non? Entón, pois, o luar, que é a luz da lúa, nun lugar sagrado onde os celtas facían os rituais, pois fixadevos, con 3 palabriñas sacamos un poema, que é a luz da lúa no bosque sagrado onde os celtas facían os seus rituais. Isto cando contamos aquí en Galicia, bueno, chama menos atención, pero cando contamos por aí adiante a xente alucina, porque é unha conxunción de palabras que é como cando lle preguntas a un indio por unha palabra pequeniña e resulta que a palabra é unha poesía completa. Pois esa é unha das grandes cousas que ten o noso idioma, non? Entonces é algo rebuscado sobre a palabra lubre, que, por certo, non está recoñecida pola Real Academia Galega, pero dá igual. Franco Grande sacou unha aí, está aí, e eso é fantástico, e ademais hai que fantasear sobre estas cousas porque é moi importante tamén. É un nome moi original. Eh? É moi original o nome. Sí, bueno, buscábamos un pouco esa idea tamén. 37 anos na música son moitos anos. Como se conseguen? Pois a base de traballo, de ilusión, ao principio era ilusión, eran ganas de, o que vos comentaba, era un acto de casi de militancia, non? De querer facer algo polo noso, non sabíamos moi ben que facer, non había as posibilidades que hai agora, e naquel momento pois estábamos pois cos nosos instrumentos, coas nosas cousas, tocando dunha maneira moi amateur, como se consegue? Pois bueno, pois trenzando unha cousa con outra, non? En aquel momento foi unha cousa inicial que, bueno, pois a ver o que dura isto, que igual non dura nada, pero bueno, foi durando, gravamos o primeiro disco e a partir de aí pois foi todo unha especie de bola de neve que foi medrando e convertíndose pois no que finalmente é o proxecto do Arnalubre, non? Facendo música galega percorreste xa medio mundo. Como credes que a xente de outras culturas entende o que é a música galega? É moi difícil o de proxectala fora das nosas fronteiras? É moi difícil saír de Galicia é complicadísimo, porque nós temos unhas fronteiras, temos unha limitación importante, nós non estamos situados no mapa mundi. Está un país que se chama España, pero despois Galicia é moi difícil. A Galicia colocou moito no mundo o Camiño de Santiago, pero máis que Galicia colocou a Santiago. Entonces, despois hai que explicar que Santiago pertenece a un lugar que se chama Galicia, non? Estamos falando, bueno, así de cousas que en realidade son así. O sea, quitando, pois, os galegos están polo mundo, que saben perfectamente onde está o seu lugar, o resto da xente hai que explicarlle moito, incluso dibuixarlle mapas, dicirlle, mira, nós estamos neste recunchiño de aquí, isto chamase Galicia, este é un lugar con unha cultura propia, con un idioma propio, con unha identidade, unha forma de ser, con unha música, entonces aí se lles abren os ollos, non? Pero sois los vascos, non, os vascos son outra cousa, que están no outro lado, os vascos están moi ben situados, os catalás tamén están moi ben situados, pero nós non. Entón, pero e sois celtas, pero eso non é Bretaña. Non, Bretaña está máis arriba. Nós somos irmáns dos bretóns. Os bretóns están un poquinho máis arriba e os irlandeses tamén. Nós estamos abaixo e aquí nace unha parte da cultura celta moi importante, entonces se lle poñen os ollos como platos, non? E alucinan. Entón, bueno, hai que ir pouco a pouco, é casi unha labor didáctica. Estivemos en máis de 50 países de todo o mundo. Hai moita xente que sí que coñece evidentemente Galicia, xente que estivo por aquí, que fixo o Camiño de Santiago, que, bueno, que son xente ilustrada e que leo moitas cousas, pero a maior parte da xente non ten nin idea de onde estamos. Entón, aí onde está a nosa labor, chamalles moito a atención que fagamos este tipo de música. Pero en España non, pero aí non é flamenco, sí, flamenco está tamén, pero é máis abaixo. Aquí arriba é outra cousa. Entón, tens que ir explicando, é unha cuestión didáctica que hai que ir recolocando e facendo que a xente, pois, máis ou menos vaya entendendo o que realmente somos, non? E, sobre todo, é moi importante que nos sitúen no mapa, non? Para que sepan que aquí hai unha cultura con unha identidade, con un idioma, con unha música, con unha antropoloxía, con unha etnografía que é única, non? Probablemente das máis importantes do continente europeo. Isto é único.
Levades a marca Galicia alá onde ides. Que opinión tendes do panorama musical galego actual? Bueno, levamos a marca Galicia dende a nosa perspectiva a onde imos e coa nosa idea, que é unha idea atlántica, que é unha idea céltica, que é unha idea identitaria, particular, pero moi nosa, moi nosa, non todo o mundo opina da mesma maneira, pero nós si a levamos dende esa perspectiva. Intentamos transmitir unha idea diferente, non a convencional do que é a nosa música, non? En que situación está a música galega, me preguntabas? Bueno, está na mellor das situacións posibles na actualidade. É dicir, nunca tantas propostas musicais hubo, nunca tantos bons músicos como na actualidade hubo, pero é paradóxico porque resulta que canto máis hai e cantos máis bons músicos hai e canta máis propostas hai, e cando máis costa saír daqui porque falta ese punto de profesionalización, falta ese punto de apoio institucional para facer que toda a nosa música se proxecte como un movimento musical, como fixeron pois, outras culturas, non? Como pode ser a sueca, como pode a nórdica, basicamente, que tuveron un impacto, e estou falando das músicas tradicionais, non falo de outras músicas. Entonces, falta un pouco, sobre todo, esa proxección a nivel estatal, o sea, a posibilidade de que a música galega se proxecte a nivel estatal e que se proxecte a nivel internacional. Pero, bueno, iso é unha cuestión de tempo, de traballo, de crear estructuras, de crear unha industria que faga que todo isto pois, teña posibilidade de sair. Nós saímos, pero o noso caso particular, como algún outro máis, pois son rara avis, non? Son cousas que non son o normal. Hai algún soño para o futuro do folk galego? Perdón, que non che entendín a pregunta. Algún soño para o futuro do folk galego? O folk galego ten que seguir medrando, ten que seguir madurando, como che decía ou como vos decía, ten que seguir creando unha infraestructura, unha industria que faga que todo isto este consolidado, que non se fale del boom, que hubo un boom nos anos 90, que o folk galego é que ali cando aquelos de Ortigueira e tal e cual, e cando tal, eso non pode ser, eso ten que ser hai que buscar, o soño é que se cree unha industria, unha infraestructura e a posibilidade de que a nosa música se proxecte no mundo e que o mundo sepa onde estamos situados. E ese é o gran soño, é esa posibilidade. Esa posibilidade, como ven, pois, co noso traballo, que é un traballo desestructurado, que esa é a gran pena, porque non estamos actuando dunha maneira conxunta, a nivel de grupos e de movimento, e, bueno, fai que cada un pois, vaya tirando da súa parcela, tirando do seu carro, como boamente se pode, pero o gran soño é que isto se convirta nun movimento e poder expandilo, non? Expandilo partindo de Galicia, como se fose unha espiral, partindo de Galicia e que proxectándose ao resto do planeta. Este debería de ser o gran soño, porque ademais falamos de folk, podemos falar de calquer tipo de música, non? Pero que o folk é a música que máis puxou pola identidade, pola nosa cultura, pola nosa lingua, polas nosas músicas tradicionais, que ao fin e ao cabo son as que nos fan diferentes. Rock and roll existe en todo o mundo, o jazz existe en todo o mundo, o blues existe en todo o mundo, e estas músicas tamén, pero estas músicas teñen unha personalidade que as outras non teñen. E si pode haber un rock, pode haber un jazz e pode haber un blues propiamente galego, pero dende a perspectiva tradicional eu creo que o folk foi o que máis fixo que Galicia se proxectase até o momento no exterior, non? Se me enrollo moito e non me entendedes, decidimos sin ningún problema, que eu teño moito rollo e igual me vou polas aves. Decides, oye, que non xe entendimos ben, cortádeme sin ningún problema. Vale, de acordo. Botades de menos algunha plataforma onde se promocione de algunha forma a música en galego? Claro, botamos de menos todas as plataformas, porque non as temos.
Entón, temos que ver a maneira de, o sea, plataformas a que te refires? A plataformas donde a música se pode escoitar na actualidade ou plataformas que realmente traballen pola nosa cultura? Que realmente traballen pola nosa cultura. Fai falta. Isto temos que traballalo. Fíxate o tempo que levamos 37, 30, vamos para 38 anos xa e non vexo unha plataforma que traballe dunha maneira potente pola nosa cultura, non a coñezo. Hai cousas particulares, hai cousas feitas en todo este tempo, pero falta unha plataforma que realmente proxecte a nosa cultura en xeral, particularmente a nosa música, estamos falando de música en particular, e que realmente faga que todo isto pois non seña un xigante cos pés de barro, non? É que, claro, é que agora, antes Carlos Núñez, que si Luarna Lubre, que si Milladoiro, que si agora están Xuveiras, pero todo eso son cuestións particulares debidas a momentos puntuais que se deron ou circunstancias puntuais. Non hai unha gran plataforma que aglutine todo isto e que faga que todo isto se poda proxectar ao exterior con forza, non, e dinamismo, non? Que iso é o que hai en outros lugares e aquí pois carecemos, non? Así, relacionando un pouco, o galego considerouse sempre unha lingua como minorizada e de pouco valor. Crees que na actualidade se está facendo o suficiente para que esta lingua non desapareza ou necesitaríamos facer máis? Home, sempre necesitamos facer máis. O galego ten unha deriva dramática porque o empuxe de outras linguas máis maioritarias fai que a nosa lingua pois vaia minguando, non? Isto vémolo no día a día, isto non hai que ir como diría outro, a montañas moi lonxanas, porque isto témolo todos no día a día. Eu teño 58, vou para 59 anos e a deriva do galego foi dramática dende a miña perspectiva. Eu son un galego falante ás 24 horas, bueno, ás 24 horas non, porque moitas dormo, non? Pero tamén soño en galego. Pero a cuestión é que, desgraciadamente, todo eso foi indo a menos, a menos, a menos, a menos, e continúa indo a menos, a menos, a menos. Cal é o motivo? Pois motivos son moitos motivos. Son motivos culturais, son motivos políticos, son motivos de autoestima, son motivos circunstanciais. Hai moitos motivos que fan que a nosa lingua, desgraciadamente, vai a menos e o que hai que facer é seguir loitando, seguir na resistencia, porque ao fin e ao cabo traballar ou pensar dende unha perspectiva de cultura galega sempre traballar un pouco como na resistencia, non? En non deixar que se nos que esmoreza o que realmente somos nós, que somos galegos e que detrás de todos nós temos unha gran cultura. Se desaparece esa cultura, deixamos de ser o que somos. O sea, seremos oriundos dun lugar que está no noroeste de outro lugar, que pertenece ao sur de outro lugar e que está situado nun lugar do mundo que é un planeta redondo, pero que perdes un pouco a identidade, non? Somos ciudadanos do mundo, evidentemente, pero nós temos a nosa cultura e temos que defendela. Voltando ao grupo, que cambiou de Luarna Lubre durante estes 37 anos? Mira, cambiamos nós, porque de ser uns rapaces noviños cando empezábamos, pois agora xa foi o primeiro que cambiou. Pasaron 37 anos por encima de nós e ese é un cambio importante. Eu creo que estilísticamente nós somos un grupo que mantemos bastante ben as formas, non? As formas estilísticas, non? De cando naceu o grupo a agora, non? Pero evidentemente pois a veteranía, a tecnoloxía, bueno, a vida mesma fai que tú cambies, que se non cambias estás morto, non? Non é como se foses un pao posto aí, non? Hubo cambios, pero eu creo que, a pesar dos cambios, creo que mantivemos bastante ben a identidade do que queríamos facer dende o primeiro momento. Entón, se ti colles o noso primeiro traballo que saliu no ano 1988, por simplificar, estou falando dunha maneira simplificando un pouco. Temos 20 traballos editados, acabamos de sacar o último agora.
se colles o primeiro traballo e colles o último, hai moitas cousas que están aí, non? Que son iguais, non? A maneira de traballar, de facer a música, de entendela, de facela dixerible, non? Nós non queremos ser virtuosos de nada, nós facemos o que facemos e entendemos, creo que entendemos, porque hai que entender que tes un público diante e ese público quere tamén unha forma de facer música determinada, eu creo que entendimos eso bastante ben, eu creo que, bueno, pues, mantivemos bastante ben a nosa maneira, o noso xeito de facer, e o cambio fundamental, pois, como vos decía, é que xa somos máis vellos, e despois que traballamos dende un criterio bastante, creo que razonablemente exixente como para facer que todo este ben situado. E ben situado me refiro a que as grabacións teñen que estar ben feitas, as músicas teñen que estar ben tocadas, a nosa música ten a complexidade que ten e ten a sinxeleza que ten, e eu creo que finalmente quen é o gran xuíz de todas estas historias é o público que quen nos ve, o sea, sodes vos e a xente que ven aos nosos concertos, e se estamos despois de 37 anos aquí é porque algo fixemos ben, senón xa non estaríamos. Ao longo de toda a vosa trayectoria tivestedes colaboracións con artistas como pode ser Pablo Milanés, Diana Navarro, Luz Casal, entre outros. Como é colaborar con artistas de renome? Ben, a ver, nós o que buscábamos era un pouco esa coherencia que presumimos que temos, non? O que digo que eu sempre presumo un pouco deso. E a coherencia para nós é buscar, nós facemos versións de artistas que para nós teñen importancia, pero sempre desde o punto de vista vital. Entón, esas colaboracións non son colaboracións porque señan xente de renome, que o é, evidentemente o é, pero buscamos o factor humano e o factor emocional. Se a nós nos emociona a música que fai esa xente, e encima como persoas responden tamén a un pouco o que nós entendemos que son boas persoas, e encima de todo eso son uns musicazos, pois, bueno, esas son as colaboracións que buscamos. Aí está, pois, eso que comentaba, o tema de Pablo Milanés, para min sempre foi un referente fundamental na miña vida, dende que era un cativo, coñecía a música de Pablo Milanés, emocionábame coas súas cancións, Luz Casal, pois exactamente o mesmo, Lila Downs, pois, bueno, para min tamén foi un descubrimento importantísimo nun momento determinado, pois Miguel Ríos neste último traballo, no anterior colaborou tamén, Víctor Manuel, o sea, son xente que son referencias vitais e que de alguna maneira pois emocionanos, non? Coño, que eso xa está pasado, que máis dá este pasado, que non este pasado, que eu non considero nunca que un artista este pasado nin moitísimo menos, pero sempre buscamos ese punto emocional, ese punto de colaborar con xente, non por buscar o famoso que sea ou o importante que sea, sino porque realmente formou parte das nosas vidas e que de alguma maneira pois tamén formou parte da nosa historia, non? Vital. Recordas así algunha destas colaboracións que fose moi especial para ti? Todas foron moi especiais, Quizáis das máis emocionantes foron as primeiras, porque, claro, cando todo isto eran soños, todo isto soñábalo, non creías que fose a ser cando comezamos, nunca pensamos que fóramos chegar aquí, nunca pensamos que nos fóramos dedicar a música, menos en Galicia, porque a autoestima está sempre polo suelo, non? Que é imposible, que non se pode, que onde vas ir cantando en galego, e que vas facer, e coas gaitas, onde vas... Sempre estamos con esa cantinela constante, non? De que non podemos facer, nós fixémolo. Entón, todo isto era un soño, e quizás as primeiras eran moi emocionantes, que Ismael Serrano colaborara con nós, que Pablo Milanés fixera aquela colaboración no ano 2000, sabes? O sea, todas esas primeiras, ostras, decías, hostia, pero están colaborando con nós, pero se nós, parecía, tiñas esa cousa de, pero se nós non somos nada, pero sí, porque eles valoraban o que nós facíamos. Fíxate que eles valoraban, a de Mike Oldfield,
a famosa colaboración con Mike Oldfield, que foi un punto de inflexión importantísimo. Mike Oldfield fixe unha versión del Barnalubre, e deixou boquiaberto a todo o mundo. Mike Oldfield, claro, vos sodes moi noviñas, vos non vos dades conta igual da dimensión que tiña Mike Oldfield no seu momento, pero Mike Oldfield era número un, o sea, un tipo que vendeu 100 millóns de discos en toda a súa carreira, ahora está retirado, pero 100 millóns de discos sacou Tubular Bells, o sea, que el fixera unha versión dun grupo galego que está firmada por un tipo que se chama Bieito Romero, que tiene narices, e sale nun disco dele, que foi número un durante meses, no Estado español e en moitos lugares de Europa. Claro, eso como non vai levantar a autoestima? Eso como non vai facer que a nosa música colla outra dimensión e outro nivel? Bueno, pois esas cousas pasan. E pasan falando en galego, e pasan facendo música en galego, e pasan nun lugar que se chama Galicia, que todavía a xente non é capaz, moita xente, non digo toda, pero moita xente non é capaz de poñer no mapa, pero sí estamos aí. Sí estamos aí. E aínda queda moito que rillar por diante. E para eso estades vos, que sodes as novas xeneracións e sodes os que tedes que manter o pulso de toda esta historia. Tendo tan presente a cultura galega e a súa historia, non é de extrañar que tamén lle cantarades a emigración. Crees que os galegos somos hoxe o que somos porque os nosos antepasados tiveron que emigrar? Sí, en parte sí. Para ben e para mal. Para ben, porque gracias a ese drama que foi a emigración, pois estamos en todo o mundo. Non hai lugar, eso de que hai un galego na lúa é certo, é que é unha certeza. Digo cheu que se hai unha persoa na lúa nestes momentos, que non hai, pero se a houvese, sería galego. Todo o que levamos viaxado é que están en todos lados, estamos en todos lados, somos nós. Problema, eso é un drama, porque aquí hubo un éxodo brutal de xente, non sei se a palabra é éxodo ou non sabería decirse moi ben, pero foi un drama, porque hubo millóns de persoas que tuveron que marchar do seu lugar. Vos sabedes cal era a provincia máis poblada de toda España no ano 1750, que foi cando se creou o primeiro censo? O primeiro censo de España se creou no ano 1750. Sabíades cal era a provincia máis poboada de toda España? Pois non era Madrid, nin era Barcelona, nin era Sevilla, nin era Bilbao, nin era Valencia. Era a Coruña. Eso dá a importancia que nós tiñamos nun momento determinado da historia. E a comunidade autónoma, que naquel momento non había comunidades autónomas, pero había reinos e estaba dividida de outra maneira, pero o lugar máis poboado de todo o Estado español, de todo aquilo que se chamaba España, naquel momento, en 1750, Carlos III, tal, era Galicia. Que nos pasou? Porque a xente tuvo que marchar. Por que tuvo que marchar? Bueno, circunstancias históricas e todo o que sea. Non somos o que somos porque todo isto evolucionou dunha maneira determinada, dende tempo inmemorial, non é simplemente dende a emigración, pero a emigración marcou un tempo, e marcou un tempo para ben e para mal, porque o milloriño deste país, nun momento determinado da nosa historia, tuvo que marchar. Entón, hubo que facer a historia doutra maneira, hubo que facer a historia con 1.000.000 de persoas que non marchaban os vellos, marchaba a xente nova, marchaba a xente que tiña forza, que podía levantar isto, que podía facer que todo isto fose de outra maneira, e tuveron que irse. Entón, bueno, eso por un lado foi un drama, e por outro, pois, situounos no mundo e fixo que, efectivamente, nestes momentos, pois, señamos consecuencia de todo ese drama, de toda esa historia, de toda esa situación. Quen non ten emigrantes na súa familia? Todos temos emigrantes. Un sen que houve por aí adiante, encontro familiares e conocidos en todos lados. En Venezuela, en Argentina, en Estados Unidos, no outro lado, en Alemania, sempre hai algún. E se non é da familia, é un veciño. E se non é un veciño, é o amigo dun veciño, e sempre hai, porque en todos lados hai galegos. E iso é así, para ben e para mal. Daría para falar moito.
Algo tan galego como é o Camiño de Santiago non podía faltar no vosso repertorio musical. No disco Vieiras e Vieiros, Historias dos Peregrinos, recolledes lendas e historias dos peregrinos. Foi necesario percorrer o Camiño de Santiago para poñerlle banda sonora? Ademais, contástedes para este traballo co apoio da Xunta de Galicia. En que consistiu este apoio? Bueno, empezo polo último. Os apoios son apoios puntuais que, evidentemente, pois, dende a Xunta se nos dan, é certo, a Xunta e outras institucións se nos dan apoios porque, bueno, porque formamos parte un pouco da cultura deste país e, entonces, bueno, dentro de proxectos destas características sempre hai apoios determinados, non? Isto está aí e é unha certeza e nós moi agradecidos e non o rexeitamos para nada, porque ao fin e ao cabo, nos formamos parte desta historia. A Xunta é o noso goberno, non? E aí, pois, hai unha parte da cultura que ten que ir destinada, pois, precisamente a este tipo de cousas. A partir de aí, é necesario facer o Camiño de Santiago? Non, non. Eu non son católico, non son un crente que vai a facer o Camiño de Santiago por fe. Pero o Camiño de Santiago é historia. O Camiño de Santiago non é só cristianismo. O Camiño de Santiago colleron os cristiáns, colleron a xente devota do apóstol Santiago, que nunca estuvo en Galicia, por outro lado, e isto é certo, pero que, bueno, colleron os cristiáns en base a un camiño que xa existía anteriormente, que era o Camiño das Estrelas, a Vía Láctea. A Láctea é un trazo que está no ceo e que marca un percorrido que vai dende Oriente a Occidente. Está no ceo e ese é o camiño das estrelas, que xa seguían as civilizacións antiguas, pois por decir a máis próxima a nós, os celtas, non? Os celtas seguían ese camiño e iban cara aos occidentes, a partir de aí entraban no mar buscando o Tirnanoc, que para eles era a terra da eterna xuventude. Ben sendo unha historia moi similar ao Camiño de Santiago. Os cristiáns seguían ese trazo cara a Santiago, pero non remataban en Santiago, había que continuar cara a Fisterra, cara a Muxía, cara aos cabos do mundo coñecido naquele momento. Non había América todavía. Entón seguían cara a Fisterra, cara a Muxía, e ese era o destino final, porque era o mar. Entonces, o trazo estaba moi anterior ao cristianismo. Hai que facer o Camiño de Santiago? Non. Eu fixen o Camiño de Santiago, non fixen o Camiño, si fixen o Camiño de Santiago moitas veces, pero en coche, ou en medios modernos de locomoción. Eu son un apaixonado da historia e de todo o que conta a historia e do Camiño de Santiago. Entonces, cando nos fixemos este proxecto, que era un proxecto que nos reclamaba a xente que escoitaba o noso, tedes que facer un disco sobre o camiño, pero xente de fora que nos dicía que vos sodes o grupo que tedes que poñerlle a banda sonora ao Camiño de Santiago. Bueno, eu que sei, pero sí empezamos a investigar e realmente había historias flipantes do Camiño de Santiago, había historias alucinantes e que bueno, que facían a mellor tiñamos a posibilidade de facer un traballo diferente ao convencional, non, do Camiño de Santiago. E fixemos un traballo que se chamaba así, Vieiras e Vieiros, a vieira e a cuncha que portan os peregrinos, a cuncha que portan os que levan os peregrinos e que fan os diferentes vieiros que chegan a Compostela. Non? Hai moitos vieiros que chegan a Compostela e todos os que chegan a través dos vieiros levan as vieiras. Son os peregrinos, historias de peregrinos. Hai miles de historias de peregrinos. Historias que non coñeceremos nunca, que se perderon, outras historias que quedaron, historias que son máis coñecidas, historias que son menos coñecidas. E o que quixemos foi, bueno, pois aglutinar un pouco unha serie de historias que para nós eran musicables ou que lle podíamos poñer letra e música e facelas dende a nosa perspectiva. Funcionou moi ben ese traballo, funciona moi ben. Entón, asesorámonos con xente que realmente sabía moito, Antón Pombo, José de la Riera, André Penagraña, Alfredo Arias, o director do Museo das Mariñas de Betanzos, bueno, xente que realmente sabía moito e despois a investigación que nos facíamos tamén dende a nosa perspectiva. Estuvo moi ben, non fixemos o Camiño de Santiago, fixemos unha parte do Camiño de Santiago,
pero ando íbamos moi pouco. O resto era en coche e buscando lugares así. Fixemos unhas grabacións moi bonitas de etnográficas de campo, así, con unha grabadora que tiñamos moi boa de sonoridades, das sonoridades que podían escoitar os peregrinos en cada paso, en cada lugar. E, bueno, eu creo que quedou un traballo moi interesante, moi importante. Tamén vos podía decir que se fixen un camiño a Colaría, pero non vos vou mentir, non o fixe. Ningún de nós, Así, por curiosidade, mencionaches o das historias do Camiño de Santiago. Lembraste de algunha que, non sei, che gustara máis, che marcara? Bueno, no seu momento a min impactoume moito, o que pasa que agora xa teño moi contada, está xa moi tal. Era a historia do peregrino armenio Mártiros, un home que se chamaba Mártiros, que veu dende Armenia, fixadevos, no ano 1493, facer o Camiño de Santiago no ano 1493, facer o Camiño de Santiago agora é unha gozada, pero no ano 1493 que non sabías nin por onde pasaba o camiño, nin carajos, que non había as flechas amarillas, nin nada deso, pero o Camiño de Santiago había que ir seguindo moi ben as estrelas, había que coñecer moi ben cal era ese trazo. Pois este peregrino chegou a Compostela dende Armenia, no ano 1493, e recibiu a bendición do apóstolo, como estaba trazado, escrito e dito. Non creo que Santiago este enterrado debaixo da catedral, pero bueno, eso xa é outra historia. E continuou o seu camiño, como está tamén dito na tradición, que era continuar cara aos cabos do mundo, cara aos finais da Terra. Continuou cara a Fisterra, e el no seu caderno de viaxes, porque este é unha historia real, no seu caderno de viaxe di que, chegando xa a Fisterra, que se topou cunha besta maligna que el denominou como Wagner. O Wagner, naide sabe exactamente o que era, el describía, el decía que era unha besta maligna, que nin 25 homes podían con ela. El conseguiu zafarse do Wagner, porque se encontrou co Wagner, pero conseguiu zafarse do Wagner, decía que por intercesión divina do apóstol, e continuou cara a Compostela. Entón, houve un estudio sobre o Wagner, que podía ser, bueno, uns decían que podía tratarse dun dragón, claro, os dragóns hoxe en día non existen, pero na mitoloxía é un dos animais mitolóxicos máis importantes no medievo. Eso estaba aí, ao mellor nun momento determinado si hubo dragós. Aquí nas iconografías e nos petroglifos en Galicia tamén hai dragós. O sea, si se pintaban dragós e aparecían dragós, ao mellor resulta que ao mellor había dragós. Estaba esa teoría por un lado, e despois estaba a teoría do lobisome, que é unha teoría moi atlántica, moi céltica tamén, o lobisome que se lle apareceu a este peregrino, e que, bueno, de feito, en Dumbría, hai unha estatua dunhos 5 metros de altura que rememora ao Wagner e o encontro de mártiros de Armenia nese lugar de Dumbría, que era onde estaba máis ou menos focalizado ese encontro, e está ali esa historia. Entón, esa e moitas outras historias, non? Esta a min particularmente no seu momento impactou, me dixen, coño, pero esta historia, non, isto foi real porque está escrito no caderno de viaxe do home tal e cual, que posteriormente foi obispo en Azerbaiyán, en Armenia, non? Pero, bueno, como esta podía vos contar moitas máis, non? Pero esta é unha historia fantástica que nós fixemos unha letra e unha música e estamos aínda tocando na actualidade, non? Os vosos traballos discográficos Plenilunio e Cabo do Mundo foron disco de ouro consecutivo. Como describirías a sensación de conseguir ese galardón? Imagínate ti cando naide daba un peso por nós, cando, bueno, estos onde van estos, cantando en galego e tocando gaitas, e efectivamente, isto foi xustamente despois de que Mike Oldfield tamén fixera esa versión que vos comentaba anteriormente dunha canción nosa, non? Entón, o feito de que Mike Oldfield se fixera a nosa música fixo tamén que moita xente que eran seguidores de Mike Oldfield se fixaran en Galicia e na nosa música en particular, non? Pero, bueno, eu recordo que naquela época firmáramos con unha compañía multinacional importante, bueno, porque son oportunistas e porque realmente pensaban que ao mellor podíamos vender algo, non? Pois estos tipos, se fija Mike Oldfield,
pois bien está. E efectivamente, pero eles daban por bon que se vendíamos 10.000 discos sería un exitazo. E resulta que de plenilunio, pues, chegamos prácticamente aos 100.000 discos, e despois en Cabo do Mundo, que foi o seguinte, tamén superamos os 100.000 discos, co cual pues, eran 2 discos de ouro consecutivos nos tempos nos que se vendía a música, que agora xa non se vende nada, pero digo, formato físico, non se vende a música, pero daquela, pues bueno, vender 100.000 discos e sobre todo discos de música galega, cantada en galego e dentro dunha perspectiva do folk, non? Que o folk era unha música de minorías e de, bueno, unha cousa así moi reducida a un lugar determinado ou a lugares determinados de todo o mundo, pero sempre minoritaria, pois iso foi un puntazo, non? E para nós, pois moi emocionante, non? E sobre todo o feito de que aí empezou a proxección a nivel nacional ou estatal de Luarna Lubre e a nivel internacional. Ei, que foi eso? Alarma do ordenador. Digo que a partir de aí foi cando empezamos a proxectarnos fora de Galicia, que, como vos dicía tamén anteriormente, é unha das grandes eivas que teñen os grupos, non? Esa posibilidade de poder tocar no resto do Estado e no resto do mundo con certa facilidade. Nos tocamos en todas as provincias, todas as provincias do Estado e repetimos constantemente, nos saímos moitísimo fora de Galicia e tocamos moito no Estado e, como vos decía, pois en máis de 50 países no mundo. Isto é un fito importante. Non podo decir, porque non teño os datos aquí, pero que señamos o grupo galego máis internacional da historia, pero aí, se non o somos, aí. Recentemente presentastes o vosso novo traballo, Encrucillada, en formato libro-disco. Podemos interpretar que isto é unha despedida? Non é despedida. Aí é unha confusión intencionada, non? Que decíamos que iba a ser, vai ser o Encrucillada. Claro, Encrucillada que quere decir? Que estades aí xa estades cambiando, xa isto é un cambio de tal, xa acabou isto. E sempre dixemos, bueno, pero bueno, isto era certo. Este vai ser o noso último disco en formato físico, pero que é eso de formato físico? Entón, a xente interpretaba que isto era como o punto final. Non, o punto final é, evidentemente, dun tempo no que a música xa non se escoita. A ver, eu empecé a escoitar a música cos vinilos. Cos vinilos que vos xa non os acordades. Xa os vinilos son a cousa dos avós, non? Ou dos pais. Pero eu teño, non sei se a vedes aí, bueno, esos son 1.000 e pico vinilos, vale? Hai máis, pero eu empecé a escoitar a música en vinilos. Todo eso desapareceu, pasou ao CD. O CD é un formato que funcionou moi ben, que non era tan atractivo como o vinilo, pero tiña moi bon sonido, tal igual, sustituiu o vinilo e agora desaparecen os CDs, xa non hai tendas de música, xa non hai de comprar música, todo escoitamos a música nos móviles, escoitamos a música nas plataformas digitais, o cal é o paso que tiñamos que dar, era de editar os traballos en CD, que xa eran, nós en vinilo sacamos 2, nada máis, e o resto foron CDs, pero había que dar o paso, e o paso era pois, a encrucillada de pasar de sacar traballos en formato físico me refiro, vinilo ou CD, a facelo de maneira digital. Neste caso foi un libro-disco, porque tamén era unha celebración, é o noso traballo número 20, hai unha traxectoria de 37 anos detrás, e nos apetecía mostrar un pouquiño da nosa, era unha retrospectiva da nosa historia, moi reducidiña, pero bonita, son 200 páxinas, creo, aproximadamente, 200 e pico páxinas, con moitas colaboracións de amigos, non? De xente que colaborou con nós, esos colaboradores que nomeábamos antes, e moitos máis, e, bueno, unha especie de auto-homenaxe ou de reconocimento e, sobre todo, pois de plasmación do que foron estes 37 anos de maneira resumida, para que a xente que nos sigue pois tamén coñeza esa historia. Era a primeira vez que facíamos unha cousa así, bueno, foi unha experiencia bonita que estamos a presentar e que presentaremos durante este ano
23 e probablemente, sí, seguro, no ano 2024, e a partir de aí pues, virá o novo formato en la nube, que é o que toca agora, non? Que vai atopar o público cando escoite este novo traballo? Bueno, este novo traballo é unha recopilación, é un recopilatorio de cancións que non son as máis, precisamente as máis coñecidas do grupo, pero sí que teñen unha historia con nós. Porque xa fixemos varios recopilatorios, nos outros recopilatorios pois, sempre aparecían as cancións que realmente todo o mundo coñece, non? Chón de Santiago, Tu Gitana, O Son do Ar, o sea, as cancións que, bueno, son esas cancións que cando se escoita, Luar na Lubre. En este non, neste buscamos cancións que foran importantes na nosa trayectoria, pero non foran os hits, non? Por decirlo de algún xeito. Entón, o que fixemos, bueno, pues foi unha escolma de músicas que teñen a característica de que volvimos a regravar moitas delas, é dicir, respetamos a estructura original, pero gravamos de novo. Gravámolas de novo coa formación actual de Luar na Lubre e, sobre todo, con moitas colaboracións das diferentes cantantes que pasaron polo grupo, de outros músicos que tamén estiveron no grupo, colaboracións de xentes externas tamén, pois como pode ser SES, como pode ser Marisa Valleroso, bueno, hai moita colaboración e é unha celebración de 20 anos. Entón, que se vai encontrar a xente nos concertos? Pois vais encontrar o Luar na Lubre de toda a vida e ao mesmo tempo con todas estas cancións que de alguna maneira pois, revitalizamos e puxemos aí a funcionar. Está tirando ben, o que levamos de xira está tirando moi ben porque a xente estas cousas gustenlle moito. Entón, pois, estamos moi satisfeitos non? Co resultado. Que consello lle darías a unha persoa que vai comenzar cun grupo? Que teña paciencia. Unha persona que vai a comenzar cun grupo que teña moita paciencia de Dios, porque é o que hai que ter nestas historias e sobre todo nesta música. Aquí non, a inmediatez non funciona. Si das un pistonazo, sí, pero o normal é non dar un pistonazo, o normal é traballar como as formiguiñas, no día a día, ter tenacidade, ter esa constancia que fai que as cousas pois, vayan madurando tamén co paso do tempo, a satisfacción tamén de ver como vas mellorando, non? Pouco a pouco, e o meu consello é, sobre todo, eso, tenacidade e moita paciencia, porque non, es que non hai. ¿Cuál es la fórmula mágica para que Luar na Lubre? Todo o mundo pregunta o mismo. ¿No? ¿Cal é a fórmula máxica para que porque levades tanto tempo? Bueno, pues levamos tanto tempo porque temos unha paciencia como, vamos, como santos. Sobre todo somos moi persistentes, non? E eu creo que finalmente esa persistencia e esa paciencia é como sementar e finalmente pois todo eso vai sacando esos brotes, vai sacando esas cousiñas que son a satisfacción de poder seguir aí co tempo, non? A xente valora moito esas cousas, moito. Antes de rematar, comentamos que temos unha sección que se chama Que Rule Música, onde os convidados nos recomendan música en galego. Algún grupo ou cantante que nos recomendes? Madre mía, é que aí sí que me metedes nun lío, porque se digo un e deixo outro xa teño un problema. Entón, podía vos recomendar moitas cousas, porque hai moitas cousas na música galega actual, as propostas que hai son boísimas. Non me atrevo a decirvos nomes, porque creo que quedaría mal que dixera nomes e me quedaron no tinteiro outros que son tan importantes como os que vos vou a decir. Non? Me metedes nun lío aí. Que non vos pareza mal, pero non podo decir nomes. Eu digo vos que estamos no mellor momento, que hai cousas impresionantes en todos os estilos dentro do que é o folk e a música de raíz, non? Pero non me atrevo a decir vos nomes por eso, porque eu creo que sería un compromiso para min que non quero
Non quero meterme nese xardín. Non te preocupes, non pasa nada. Bueno, Pero, pois, pero hai cousas moi boas, hai cousas moi boas, moi boas. En xeral, estánse facendo cousas moi boas, e moi impresionantes. Agora, a cuestión é sacalas daqui, que esa é a clave. Sacalas daqui, o sea, que non quede todo reducido ao noso espacio. Que o noso espacio está fantástico, pero hai que sacalas daqui e, sobre todo, o que comentábamos antes, situar a Galicia no mapa. E iso hai que facelo de moitas maneiras, e a música eu creo que é unha das plataformas ou das formas que temos para facer que a nosa cultura se transmita con máis facilidade, non? Porque gusta, hai que buscar a fórmula para facer que isto vaya por outros lados, outros vieiros. bueno, pois gustaríanos desexarche tanto a ti como ao grupo moita sorte co novo disco. Esperamos ter Luar da Lubre para moito e oxalá volver a toparnos, quen sabe se en algún concerto. Foi un placer. No, igualmente, cando queirades, aquí estamos, e non hai fallo. Vos sodes de Rianxo, non? Sí. Sí, en Rianxo estivemos antes da pandemia, fará 4 ou 5 anos, tocáramos ali, como se chama a praza esta, donde fan a Feira do Oliva, unha praza grande. Castelao. Debe ser a Praza Castelao, efectivamente. É onde está o Concello. Sí. Sí, na Praza Castelao tocamos pues, para 4 ou 5 anos. Rianxo é un lugar importantísimo no noso país, está claro. Entón, pois moita sorte, un placer, sabede que aquí estamos para o que queirades, todo relacionado coa nosa cultura e no que nós podamos aportar algo, pois sempre estamos aí, así que eso, adiante vos sodes as novas generacións, a seguir loitando. Moitas grazas. A vos.